todos e a todas, benvidos de novo a Falemos de Literatura. Hoxe vou falar Simplemente vou dar unhas pinceladas sobre o que foi a produción poética a partir, sobre todo, dos anos 50 ata aproximadamente o ano 75. Son tantos autores e esas obras que é imposible no tempo de que dispomos deste programa falar mínimamente en profundidade. Simplemente vou facer un esquema xeral das distintas xeracións e dos autores máis importantes que publicaron obra fundamentalmente a partir do ano 1947, que é a data que se toma de referencia porque o ano no que se publica no interior, en Galiza, o primeiro libro de poesía galega que é da autoría de Aquilino Iglesia Alvariño, que se titula Cómaros Verdes. Pero antes voume referir, digamos, á creba, a interrupción que se produciu a partir do ano 36 nese continuum poético que viña dende o século XIX. Falamos dos tres grandes do Rexurdimento, falamos de Cabanillas, de Noriega Varela, falamos das vanguardas e todo iso se interrompe no ano 1936 por unha, digamos, sublevación militar, da cal evidentemente non ímos falar aquí, pero que supuxo un parón absoluto e unha represión aos autores e aos escritores que viñan publicando obra en lingua galega. Polo tanto, en primeiro lugar, voume referir á produción poética que se publicou no exilio, é dicir, moitos autores tiveron que exiliarse, algúns incluso xa vivían fora ou xa naceran fora, incluso voltaran a Galiza. Temos autores que publicaron obra poética fundamentalmente en Bos Aires, que se converteu nos anos da posguerra na capital cultural de Galiza, é dicir, o que non se podía facer no interior realmente fíxose fora, fíxose na Galiza da diáspora. Falaremos, pois, de Emilio Pita, de Lorenzo Varela, de Luis Seoane, que quizáis o máis importante, o que máis, digamos, influiu, o que máis traballou nos distintos ámbitos da cultura galega en Bos Aires. Creou revistas, editoriais, publicou poesía, publicou todo tipo de artigos, e realmente é un home que, creo eu, aínda hoxe non se lle fixo, non se lle de alguna maneira se lle achegou o merecido recoñecemento nese labor de manter o facho do galeguismo, da lingua e da literatura e da cultura galegas no exilio. Xa no interior adoitase falar de tres xeracións literarias que irían cronolóxicamente. En primeiro lugar falamos da xeración do 36. Sería unha xeración de poetas que naceu entre os anos 10 e os anos 20. O máis sobranceiro dos soles sería a figura de Celso Emilio Ferreiro. Caracterízanse fundamentalmente porque viven a guerra civil en primeira persoa. No caso, por exemplo, de Celso Emilio Ferreiro, pois loita no bando nacional, é reclutado no bando nacional, incluso loita na fronte de Asturias, onde coñece a que será a súa muller. No caso, por exemplo, de Carballo Calero, pois loita no bando republicano. É dicir que viven en primeira persoa, son mozos que viven de alguma maneira o drama, a traxedia que supón a guerra civil e a represión posterior ao drama da guerra civil, a represión que en Galiza se iniciou poucos días despois do alzamento nacional o 18 de xullo de 1936. Como dixen antes, o primeiro autor que publica unha obra, un libro totalmente en galego, será Aquilino Iglesia Alvariño, no ano 1947, que publica Cómaros Verdes, é unha poesía que segue a liña do paisaxismo, iniciada pois na preguerra, con Amado Carballo, ou con, xa dixemos, Noriega Varela, ou incluso no século XIX. Outras obras de Aquilino Iglesia Alvariño, a parte de Cómaros Verdes, non as podemos mencionar todas, pois serían De Día a Día, Lanza de Soledad ou Nenias, que é un conxunto de elexías a poetas e escritores xa mortos. Xosé María Díaz Castro sería outro dos escritores pertencentes a esta xeración, que só publicou unha obra en galego extraordinaria que se titula Nimbos, na cal pois aparece un poema moi coñecido, moi simbólico, que se titula Penélope. Outro dos autores sería Carballo Calero. Carballo Calero, que, como dixen antes, sufriu a represión do réxime franquista, que foi o primeiro profesor, o primeiro catedrático de Filoloxía Galega na Universidade de Santiago, que ten unha obra inxente, tanto en poesía como narrativa, é o autor da primeira noveliña que se publicou en galego na posguerra, Xente da Barreira, e que creo que ainda hoxe non se lle tamén, de alguna maneira, ofreceu ese merecido recoñecemento
polo labor realmente enciclopédico que fixo este autor. Obras de Carballo Calero pois serían Futuro hipotético, Pretérito imperfecto, Reticencias, etc. O máis sobranceiro de todos eles é Celso Emilio Ferreiro. Celso Emilio Ferreiro é unha figura inmensa dentro da poesía da época, ten moitísimos elementos vitais ou persoais, incluso da súa obra, que nos lembran a figura de Curros Enríquez. Os seus naceron en Celanova, case cun século de diferencia. Como dixen antes, Celso Emilio Ferreiro loitou no bando nacional, estando de permiso no ano 1937 na súa vila natal, pois préndeno e incluso o condenan a morte. Pasa preso pois 1, 2, creo que 3 días, din algún poema, temendo pola súa propia vida. Daí nace unha das obras máis emblemáticas da posguerra, que será Longa noite de pedra. Pero antes de falar de Longa noite de pedra, que se converteu en todo un símbolo do socialrealismo e da poesía de denuncia, que incluso se converteu na metáfora dos 40 anos de franquismo, referireime un pouco a súa trayectoria persoal. El ven a traballar como funcionario a Pontevedra, funda unha colección de poesía que se chama Benito Soto, aí publica uns textiños traducidos ao alemán, do La Musa alemá, que foi perseguida, que foi censurada, que foi requisada, porque naquele momento estaba prohibido traducir de linguas estranxeiras ao galego. E no ano 1966 decide emigrar. Ofrécenlle un traballo en Venezuela e marcha a Venezuela. El realmente, en algúns dos seus poemas, animaba a xente a emigrar. Consideraba que a emigración era, digamos, unha vía de escape, non? Para respirar desa opresión que se vivía en España, que se vivía en Galiza. Marcha a Venezuela, non se entende coa colectividade da Irmandade Galega de Caracas, e iso, digamos, provoca nel un fondo pesar, unha fonda amargura, e publicará no ano 1968 Viaxe ao País dos Ananos. Realmente en Viaxe ao País dos Ananos el estás a referir a ananos de tipo moral ou de tipo intelectual. Non se está a referir en ningún caso a ananos físicos, e tampouco se está a referir a toda a colectividade da diáspora, sexan emigrantes ou sexan exiliados, como alguén quixo facer ver e realmente creou unha polémica, certas críticas á figura de Celso Emilio Ferreiro. Pero el negou en todo caso e dunha maneira contundente que se estivese a referir aos emigrantes en xeral ou aos exiliados en xeral, senón simplemente a eses ananos, a eses galegos desleigados, desclasados, que non tiñan problema ningún en abusar ou explotar aos seus propios compatriotas e que renegaban da súa orixe, que renegaban da súa lingua, que renegaban da súa terra. Realmente a figura de Celso Emilio Ferreiro converteuse nun fenómeno popular, recibiu tamén varias homenaxes, morreu no ano 1979, nese outono de 1979 chegouse a encher un pabellón de deportes en Santiago de Compostela para celebrar, para honrar a súa figura. El Longa noite de pedra, que ele escribe precisamente nun momento, ou que polo menos lle suxire un momento concreto, terrible, dramático que pasa na súa vida, pasa a utilizarse como metáfora do franquismo. É o primeiro poema deste libro, que se titula así, Longa noite de pedra, e que parece ser que ni siquiera foi obra do propio Celso Emilio, senón de Francisco Fernández del Riego, que ordenou, digamos, o poemario e que suxeriu este título. O texto di así: di o teito de pedra son os muros e as tebras, de pedra o chan e as reixas, as portas, as cadeas, o aire, as fenestras, as solladas son de pedra. Os corazóns dos homes que ao lonxe espreitan, feitos están tamén de pedra. E eu morrendo nesta longa noite de pedra. Realmente, volvo a repetir, estás a referir a un feito concreto que lle ocorreu na súa vida e que estaba preso concretamente nun mosteiro onde todo era de pedra. A figura de Celso Emilio marca un antes e un despois na poesía galega, porque se considera que no ano 1962 se inicia o socialrealismo, unha corrente que van continuar outros poetas e que se considerará máis ou menos concluída no ano 1976, entre outros coa publicación de Méndez Ferrín con Pólvora e Magnolias, a cal me referirei máis adiante. Outras obras de Celso Emilio Ferreiro serían Cimenterio Privado, onde hai unha serie de epitafios para os especuladores,
para os fascistas, incluso hai un que se titula O Locutor, que serviría incluso hoxe para eses medios de comunicación, sabéis, co poder, Cantigas de escarnio e maldicir, e a última obra que publicou que foi Onde o mundo se chama Celanova. É unha obra onde volve de alguma maneira ao seu pasado, a súa infancia, a súa vida en Celanova, e onde aparecen poemas extraordinarios dedicados, por exemplo, á súa muller, xaneiro de 1972, marzo de 1972, onde el fala da súa muller Moraima. Realmente o nome propio da súa muller era Luisa Moraima. A seguinte xeración é o que se chama promoción de enlace, é unha promoción, pois, como o seu propio nome indica, entre as dúas xeracións, entre a xeración do 36 e a xeración das festas minervais. A ela pertencen autores do nivel de Antón Tovar, que ten textos preciosos, textos intimistas, que publicou obras como Calados os conxuros, por exemplo, Berros en voz baixa, Arredores, Non, etc. A autora Luz Poza Garza, con obras como Códice Calistino, ou Cuña Novas, que iniciou unha nova corrente literaria que se coñece como a Escola da Tebra, cando publica no ano 1952 Fabulario Novo. A Escola da Tebra é unha corrente poética que se caracteriza polo hermetismo, pola escuridade, pola dificultade de comprensión, e que é unha liña temática que van seguir autores máis novos, como o caso, por exemplo, de Manuel María, por exemplo, ou incluso o propio Méndez Ferrín. E xa finalmente a xeración das festas minervais, ou como algúns chaman a xeración dos 50, é unha xeración que nace entre o ano 30-40 ou a partir dos anos 30, e que é unha xeración heteroxénea, e aparece, por exemplo, o colectivo Brais Pinto, que estaría formado por Méndez Ferrín, por exemplo, por Ramón Lorenzo, por Alexandre Ribeiro, por Bernardino Graña, etc. Aí estarían, pois, digamos, os seguidores da liña da Escola da Tebra. Tamén estarían, pois, digamos, poetas, escritores máis individuais, como Novoneira, Manuel María, pois, que ten unha obra inmensa, prolífica, que é o autor que máis textos escribiu sobre a lingua galega. Obras bueno, realmente porque se lle chama a xeración das festas minervais, que é un nome que ademais lle adxudica Méndez Ferrín, pois porque todos eles participaron nos certames literarios que se celebraban na Universidade de Santiago, que se celebraron entre o 53 e o 64, que foron, digamos, xa obras que se celebraron, ou certames literarios que se celebraron no século XVI. Todos eles publicaron artigos no xornal Santiagués La Noche, publicaron na colección de poesía de Galaxia e Illanova, etc. Obras así máis sobranceiras de Manuel María, que, como dixen, é o autor que máis textos escribiu sobre a lingua galega, pois sería Muiñeiro de Brétemas, Morrendo a cada intre, Azvento, Terrachá, Laio e clamor pola Bretaña, etc. A figura de Novoneira, que se dedicou ano pasado ao Día das Letras Galegas, que nace no Courel, e de alguma maneira vai marcar a súa obra, a paisaxe do Courel, a comunión do poeta coa inmensidade da natureza, que publicou obras como Os Eidos, poemas caligráficos, Muller para longe, etc. A figura inmensa de Méndez Ferrín, que publica Voz na néboa, Antoloxía popular, poesía inteira de Heriberto Bens, e sobre todo un libro que marcou un antes e un despois, como dixen antes, que é Con pólvora e magnolias. Con esta obra que ele publica no ano 76, o que pretende de alguma maneira é dicir, xa está ben da poesía social, iniciemos unha nova etapa dunha poesía máis estética, máis lírica, non? Aí xoga coas palabras pólvora, non? Que fica, de alguma maneira, loita, reivindicación, e magnolias que iría máis no sentido da beleza, da estética, etc. Non? A última obra de Méndez Ferrín, publicada non hai moito tempo, sería Contra Maqueiro. Autores como Bernardino Graña, que naceu en Cangas e que publicou obras como Profecía do Mar, Non vexo Vigo nin vexo Cangas, Franco Grande, con obras como, por exemplo, Tempo a espreita, ou García Bodaño, que publicou obras como Tempo en Compostela. Como xa dixen antes, é moi difícil abranguer nun tempo cronolóxico tan reducido realmente toda esta poética, pero simplemente pretendo dar unha serie de pinceladas e de orientacións para que a xente que este interesada poida achegarse á lírica de posguerra. Temos magníficas obras, magníficos autores. Grazas por estardes aí e espero velos no próximo programa.